O epistolario, que pasa co epistolario? Bueno, nalgúna das poucas cartas que si se conservaron podemos ver recriminacións, ciúmes de Rosalía, que lle di: "Case non me escribes, eu estou aquí soa", etc. etc. Seguramente pois había recriminacións pois moito máis directas do que pode ser pois un home que tiña unha vida amorosa que ia moito máis alá da relación matrimonial, non? Entón, eu creo que o motivo esencial é ese. A insinuación, é certo que durante tempo se falou dese Aurelio Aguirre, que era un dos poetas que na altura, no Liceo de la Juventud, na Galicia da época, tiña ademais fama de ser pois un home moi atractivo, moi tal, no? Que morreu ademais dese xeito moi de autor romántico, afogado na praia de San Amaro con 25 anos. Pero as poucas, a ver, non parece, porque cando Murguía vai casar con Rosalía, Aurelio Aguirre Sendeira, sí que conservamos unha carta onde lle escribe o amigo como sorprendéndose e ademais pouco menos que lle chama fea a Rosalía, non? Dicir, home, pois, nada fai, ou seja, non existe prova, eu creo que forma parte da construción e da lenda que en algún momento, pero eu máis ben creo que o que Murguía aí quixo ocultar era máis polo lado da súa propia biografía que do lado da biografía de Rosalía. E desde logo, o que queimou non tiña valor literario, tiña o valor epistolar que podemos dar, pero Murguía, e iso é innegable, admiraba enormemente a Rosalía como escritora. Non tería queimado algo que fose obra literaria. Bueno, centreime moito niso porque foi aí como un foco de curiosidade, pero non sei se deixo outros fíos, non? O tema de ser muller, moi brevemente, non? Naquela altura e agora. Para Rosalía tivo un coste moi alto. De feito, ese enigma de por que ao final ela renunciou a escribir en galego. Bueno, porque foi moi atacada sobre todo polos artigos de prensa. Realmente ela nunha das novelas di: "Porque aínda non é permitido ás mulleres dicir o que senten e o que saben, pero sobre todo o que saben". É dicir, a muller primeiro permitiuse a poesía, porque a poesía é unha escrita como máis emocional, menos racional. Logo, bueno, foi conquistando a novela, pero o que máis costou foi o ensaio, e o ensaio sobre todo de tipo político, reivindicativo, eso que era ante todo o terreo de dominio masculino. E tanto Rosalía como Emilia Pardo Bazán os maiores problemas tivéronos pola escrita ensaística e os artigos de prensa. No caso de Emilia Pardo Bazán, la cuestión palpitante que acabou provocando, bueno, pues ese divorcio. No caso de Rosalía, os escritos, bueno, ela tiña unha tentación cara a provocación. Non só meteu unha orxía na praia en La hija del mar, senón que escribiu un artigo que se publicou na prensa madrileña sobre a prostitución hospitalaria, falando dun suposto hábito antropolóxico na costa galega, de que cando un mariñeiro arribaba á costa, bueno, pois na hospitalidade ofrecíaselle tamén o leito da muller ou a filla. Claro, isto na comunidade galega en Madrid ergueu un lume, dixo: "Rosalía está nos poñendo as mulleres galegas como prostitutas ante o mundo". As reaccións foron tan terribles que ela ferirona moito e houbo, entón, claro que era costoso ser muller, escribir con liberdade na altura, moitas cousas cambiaron, elas puxeron o foco sobre todo na educación, afortunadamente, pois eso, no mundo occidental, no? E esa sanidade compre facela, no? Especialmente nun momento en que en moitos lugares do mundo pois esa loita pola igualdade está incluso en retroceso en moitas mulleres en ese ter ese acceso. Nos sí temos ese acceso á igualdade da educación, por tanto, a lectura, a formación. Emilia Pardo Bazán, por exemplo, nunha viaxe a París para formarse, para ir á Biblioteca Nacional ali, dicía: "Non poden os homes facerse unha idea do difícil que é ter unha formación autodidacta", porque as escritoras daquella altura tiñan que formarse a sí mesmas, non tiñan esa sistematicidade, entón, Aí evidentemente avanzamos moito. Seguimos pagando dentro do sistema literario pois esa idea de a escrita de muller, se temos certos temas, se, bueno, ao final ese debate de se biolóxico cultural trasládase ao campo da escrita, no? Ou a idea de cuotas, se así se quere dicir, no? Que parece que en canto hai dúas mulleres, ao mellor, xa son moitas, no? Pero como lle imos dedicar o día ou facer dela, se xa o ano pasado houbo unha muller escritora, que, ou sexa, enseguida xorden esas cuestións, no? Pero, evidentemente, o camiño andado, grazas ao prezo que pagaron estas precursoras, foi inmenso. Eu só queria acrescentar que estou absolutamente de acordo com isto que acaba de dizer Maria, a propósito digamos, de alguma aceitação, de alguma condescendência com a escrita feminina, poesia, não é? Porque, enfim, envolve uma dose de emoção que, enfim, torna aceitável, digamos, que as mulheres façam uma incursão na poesia, mas no romance ou no ensaio a coisa é outra. E no caso desta biografia da Maria Odila, ela salienta um texto que eu não conheço, mas é um texto que fala, eu acho que é 1853, que é a data da fome, o ano da fame, em Santiago de Compostela, porque ela está em Santiago de Compostela nesse ano, e há uma descrição muito vívida enfim, dos mendigos, dos pobres que correm em Santiago de Compostela, do desespero da gente, da fome, dos rostos de fome, e das mulheres, a descrição das mulheres, a descrição das crianças naquele momento. E eu creio que essa é uma das leituras que a Maria Ondina valoriza, por exemplo, na Rosalía, não é? Porque é, de facto, também uma espécie de imagem da Galiza que ela descreve em parte como uma terra de imigração, como se sabe, uma terra de onde fugiu muita gente, ou saiu, não fugiu, saiu muita gente à procura de outra forma de vida, e onde ficaram velhos, crianças e mulheres. E as mulheres, porque ficaram, têm de prover ao sustento da família, dos filhos em particular, e essa luta das mulheres galegas muito especialmente, é um dos aspectos que a Maria Ondina valoriza na biografia de Rosalía e que ela diz que essa imagem da mulher galega como uma mulher lutadora, um corpo de certo modo masculinizado por causa da dureza do trabalho, da força que lhe é exigida, um certo olhar desafiador, é aquela que ela vai encontrar, ela, Maria Ondina, evidentemente, anos mais tarde, numa escultura de Francisco Azoreiro, que hoje está no Uruguai e que é Naicina, a santa. Portanto, de facto, ela fala, a santa Naicina, que é assim, que se chama, aquilo faz parte de uma trilogia, mas esta em especial é uma imagem que a Maria Ondina associa não só a descrição da Galiza que é feita pela Maria Ondina, como também a imagem da mulher galega que ela exalta também a partir da figura de Rosalía. E esse, enfim, é um aspecto que também gostava de partilhar convosco. Ese texto é o último capítulo de Los precursores de Murguía. O que pasa é que aí Murguía realmente o capítulo Sí, ten o título de Ignotus. Digamos que é un libro que vai salientando o papel de diversas figuras da cultura galega que ele entende que son como os precursores desa construción da nación galega. E dedica un último capítulo co título en latín Ignotus, que é un tanto o talento descoñecido. Agora que o ano que ven se vai dedicar o Día das Letras Galegas ás cantareiras, Como poñendo tamén en valor, non?, o papel de transmisión, pois, do pobo inculto que nin tiña acceso moitas veces á aprendizaxe da escrita, pero que transmitiu a lingua. Bueno, pois este capítulo de Murguía o que quere facer o mesmo. Vale, están estas persoas singulares, pero ademais está o talento deste pobo inculto que nin tiña acceso. Entón, é unha historia preciosa, está dedicado o capítulo con a RC. En fin, non é moi enigmático saber que é Rosalía de Castro. Entón, el conta, e logo cede a voz, di: "Lembras cando fomos ver o teatro da Lila, e falamos de como moitas veces o talento agroma do xeito máis inesperado, sen cultivar? Entón ti contáchesme o que viviches o terrible ano da fame de 1853". Rosalía nesa altura tiña 16 anos, estaba vivindo en Santiago de Compostela, entón ela conta como efectivamente a cidade se encheu de hordas de campesiños que viñan das aldeas de arredor porque as colleitas estragáranse. En Galicia hai un dito que di que a fame a Galicia chega nadando. Efectivamente foron un ano de moitísimas chuvias que estragaran as colleitas e o campesiñado morría de fame, baixaba a mendigar. A cuestión é que estando Rosalía coa súa nai, oíron en Santiago de Compostela oíron un son maravilloso. Rosalía tiña un grande talento musical, notase na súa versificación, tocaba instrumentos. Entón saíron á fiestra a ver que era ese son tan maravilloso e viron que había os pés dun neno escondido no balcón, era no portal, era un neno pequeno campesiño que estaba mendigando. Entón Rosalía méteo dentro da casa, danlle de comer e dille: "Pero que é ese son?" El di: "Son cousas que eu fago". Bueno, desde sempre os nenos na Galiza levan unha navalliña e cortan unha cana, fan un asubío, pero isto debía de ser ata asubiando coa boca, porque non vían. Entón Rosalía conta que ela colleu unha guitarra inglesa que lle tocou a fermosa barcarola da estranxeira. O neno nunca vira un instrumento musical, quedou absolutamente argallado. Bueno, o caso é que lle din, mira, o neno conta que a súa nai está enferma, que ten un irmanciño pequeno, cando ve que escurece sempre sai correndo, pero elas dinlle: "Ti mentras veñas a Santiago ven sempre comer a nosa casa". Entón o neno estivo indo, e dicía: "Queríanos a todas, pero sobre todo a mí, e non teño que dicir por qué, pola música, a música que os unía". E un día escureceu moito, o neno marchou correndo con moito e non volveu nunca máis, non? Entón, este título de Ignotus, efectivamente, o ano 53 na Galiza, realmente moi pouco coñecido, todos coñecemos o tema do problema da pataca en Irlanda, que ocasionou a grande migración, pero en Galicia aconteceu no ano 53, o ano seguinte, eso digo aí, despois da fame, a peste, houbo episodio de cólera, houbo episodio de tifus, a propia Rosalía colleu o tifus, e a irmá de Eduardo Pondal, que morreu, Rosalía sobreviviu, e no fondo é o comezo das grandes vagas migratorias que vai coñecer Galicia nas últimas décadas do XIX. Já temos que ir finalizando. E agora, assim, em plano de nortear isto com ponto final. Por um lado, dizer-vos que temos que vos estar muito gratos pelo trabalho que fazem, isto é, pela investigação e por uma coisa que é dar vida, dar continuidade de existência a estas autoras, estas escritoras. O que é que vos animou até hoje, para estas ou outras, mas nestas em particular? O que é que vos fez chegar? O que é que vos faz continuar mergulhadas na obra, defender, trazer, dar a ver, alimentar a existência destas escritoras? É uma pergunta difícil, se é que posso responder. Bem, para além de razões de ordem académica, profissionais, portanto, que têm a ver com o facto de eu estar na Universidade do Minho, a Universidade do Minho ter à sua guarda o espólio da Maria Ondina, e eu ser professora de literatura portuguesa, parecia-me, de facto, interessante, e mais do que interessante, quase um dever, mexer os papéis e conhecer. Mas isso, de facto, não diz nada sobre a minha relação, agora aqui não posso falar na primeira pessoa, com a Maria Ondina. Isso limitava-me a escrever um artigo. calhar selecionava a revista Scopus não sei das quantas e pronto, e morria e não pensava mais no assunto, não é? Portanto, o meu encontro com a Maria Ondina tem outras razões, tem razões de ordem emotiva, se quiserem. Tem a ver com interesses genuínos na escrita dela e tem a ver com uma circunstância muito particular da minha vida. Um momento em que, permitam-me que eu confesse, não é? Um momento em que o chão que eu pisava, de certa maneira, caiu, desmoronou. A minha relação com a cidade de Braga, eu não sou de Braga, vim aqui parar pela universidade e pelo professor Guilherme Silva, que aliás me segurou. No primeiro ano passei o tempo inteiro a protestar e a estudar e a dizer que me queria ir embora, e foi ele quem me segurou, verdade seja dita. Portanto, mas entretanto, evidentemente, fiz a minha vida, os meus filhos nasceram aqui, e nesse momento foi um momento muito difícil para mim, equacionei sair da cidade. Não sou daqui, como disse, e portanto podia ir para outro lado qualquer, refazer a minha vida. E houve uma pessoa que me segurou e me reconciliou com a cidade. E essa pessoa chama-se Maria Ondina. Porque com ela comecei a conhecer a cidade, a ter uma relação diferente com a cidade, a perceber melhor a cidade, e de repente eu chego aqui à Avenida Central e vejo as tílias e quase me comovo, ou o coreto da cidade. E senti que pertencia aqui também já um bocadinho. E, portanto, por isso, por uma relação que é afetiva, que entretanto eu e a Maria Ondina fomos criando, continuo a ter muito prazer, não apenas em termos pessoais, mas também como académica, em dar a conhecer uma obra sobre a qual há muito para fazer, há muito por fazer, e eu entendo que é mais importante para mim, como professora, trabalhar numa escritora em relação à qual eu posso fazer ainda alguma coisa, e outros que virão a seguir a mim farão outro tanto, espero eu, dar a conhecer a sua obra através da edição, por exemplo, enquanto que eu acho que, sem qualquer desprimor, o Saramago tem 500 mil pessoas no mundo inteiro a escrever, e bem, sobre ele. Eu também já escrevi sobre o Saramago, mas quer dizer, é assim. Pronto, falei por mim. Pois, é curioso, pero hai un vínculo. A ver, traballar sobre Rosalía para unha persoa galega é como case que non necesitase moita explicación, porque todos medramos ata oindo versos de Rosalía que non sabemos que son de Rosalía, cantados pola voz da nosa nai. Entón, ese elemento emocional está xa aí. Pero a min tamén foi como o lugar ou o espazo que me acabou levando a Rosalía, porque realmente o meu primeiro campo de investigación, a miña tese de doutoramento, era sobre como foi descrita a paisaxe galega na literatura galega e como se creou a imaxe que hoxe temos da paisaxe galega a través da literatura. E ao comezo non era Rosalía, as tres calas que eu puxera inicialmente eran Pondal, para o Rexurdimento, Otero Pedrayo, Ferrín, para facer o tránsito. E xa co traballo iniciado e co proceso feito, ocorreu que eu me dei conta de que quen asentara as bases de como percibimos hoxe a paisaxe galega e como nos relacionamos co territorio galego non era Pondal, a pesar da importancia e a pesar de que sexa un poema seu o que dá é o himno galego, era Rosalía. De feito, tiven que facer ese proceso académico de xustificar un cambio de título na tese para poñer aí no punto de partida a Rosalía de Castro. Ese foi o comezo, e logo a lectura completa da obra de Rosalía, porque a poesía é moi coñecida, pero a lectura tamén da prosa, das novelas, descubren, pois, unha Rosalía fascinante, sorprendente aínda hoxe, no? Bueno, aí quedei prendida xa, pero foi tamén por algo que ten que ver co espazo, co territorio, porque a literatura, e aí estou totalmente de acordo, no? A literatura tamén construe o noso modo de relacionarnos cos espazos, coas paisaxes, coas cidades, a memoria, sí, a memoria cultural tamén. Muito obrigado mesmo. Foi uma boa conversa. Um momento. Se alguém quer fazer alguma questão, se quer fazer algum comentário, se quer completar alguma coisa na conversa. Desculpe. Perguntar nada, só dizer que realmente valeu muito a pena ter vindo à chuva para cá. Estou muito grata pelo que eu vi. Muito obrigada. Obrigado. Bom, parece que estamos finalizados. Obrigado pela vossa presença, obrigado também por este momento que nos proporcionaram e até breve. Espero que.